de ser un simple experimento artístico. Pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Ola a todos e a todas e benvidas ao Estrelados na Estratosfera, o programa para todos os aboiados e aboiadas como nós. Como sempre, estamos no Monte da Zapateira a través do 103.4 en Cuac FM. Ao meu lado está Víctor Fernández, o filólogo desta viaxe sen rumbo. Moi boas, Víctor. Bueno, ao teu lado están enfrente, Pero bueno, vamos a deixar pasar. Sempre tan literal. Literario, perdón. Moi boas a todos e a todas. O que falou hasta ahora, como sempre, o meu gran compañeiro, o biólogo desta viaxe, Iván Pensato. Como adiantamos no capítulo anterior, pois volvemos a ter compañía a nosa cápsula espacial a través do estudio Rafael Herbada. Continuamos co tema do anterior programa, xa que, bueno, en primer lugar quedaron as cousas no tinteiro, en segundo lugar, ou non sei se dixer primeiro lugar que vos interesou moito e temos que dar máis caña ou tal, pero bueno, como que irades? Así é, porque Mateo dounos unha perspectiva sobre os incendios de carácter teórico e desde o punto de vista da enxeñería forestal. Mas nós queremos tamén traer aquí o aspecto máis práctico, ver como é o lume cara a cara, falando con alguén que tivo que enfrontarse a él en numerosas ocasións. Por iso, hoxe está connosco o profesor de INEF na UDC, doutor en Ciencias da Actividade Física e do Deporte e bombeiro profesional, Juan Fariñas. Moi boas, Juan. Moi boas os dous. En primeiro lugar, moitas gracias por deixarme sair da atmósfera aquí a vosso espazo. Calquera cousiña xa sabedes que teño completa disposición para contestar o que necesitedes. Eu vexo que ven casi con máis ganas que Mateo. Non sei se ter medo ou alegrar. Alegrarse sempre. Alegrarme. Sempre. A ver. Medo no, respeto, como lle dicía meu pai. Bueno, un tema que por desgracia este ano pues, estuvo demasiado presente, pero é necesario falalo para que, bueno, pues, poder solucionar a cada futuro e intentar mellorar o que se poda, polo menos dentro das nosas posibilidades. Non vamos a roubar máis tempo ca nosa intro, vamos directos logo. Imos aló. Perfecto. Bueno, pois... Empezamos polo principio. Empezamos polo principio. Bueno, eu quería preguntarche... A primeira pregunta, Juan, de onde sacas o tempo para... para ser profesor da UDC? Creo que traballas nunha clínica de fisioterapia tamén. Medicina deportiva. Medicina deportiva, bombeiro, e nós temos un traballo e un podcast, xa non podemos máis, somos uns desgraciados, Víctor. Bueno, eu traballo tampouco teño. Que decir, esporádico. É que claro, estes son os inmigrantes que están roubando o noso traballo. A ver, a logística é complexa, pero, bueno, pois, bueno, teño nervios, teño tics e fago moito coche. Ao final, tamén a sorte que teño vos compañeiros que me facilitan os cambios de turno moitas veces para poder dar clase e demais, pero hai veces que me chega xa a cabeza e digo, igual me estou pasando de voltas un pouco. Solo as veces. Por exemplo, ahora botei 18 días sin estar aquí na Coruña porque tiven que facer varias guardias ali en Valdeorras e levaba sin ver a rapaza 18 días e a familia vexoa de paso e demais, andas a carreira e ao final planteaste pa que, sabes? Que pasa? Como cando che gusta todo o que faz, queres chegar a máis, é o problema, porque cando chollas por necesidade únicamente estás jodido. Pero si traballas en ámbitos diferentes e che molan todos, e che mola o que faz, e ves que tes unha motivación máis alá da pasta, cando estás bastante enganchado a estas cousiñas. Entonces,
Costa soltar. Que isto é un tema que tamén tratamos nós, que é o rollo de que sempre tes que ir a más. Da Sí, igual sí. que sea en tema amateur, que sea en tema profesional. Síndrome del mono loco. Sí. Sí, Pero bueno, o que está claro é que cada vez somos máis polifacéticos, ¿no? Non era como antes, bueno, teño un traballo, xa está, vou para casa. é que ahora sentaste no sofá tes unha sensación de que están facendo con a miña vida. A mí só leva 5 minutos, pero... Te digo, tampouco nos queda outra, porque non nos lo poño nada fácil. Pero bueno, Juan, eres bombeiro profesional no parque da comarca de Valdeorras, certo? Afirmativo, na rúa. Na rúa. Pois, como dixía Víctor, iniciando todo, como che xurde a idea esa de ser bombeiro, non? Pois decía a miña nai que as ideas xa as traía da casa, pero eu estaba facendo a tesis e xa un compañeiro de Xunqueira, Alex, nos enseñara así algún vídeo de baixando, rapelando da autoescaleira con a corda e tal. Eu non teña nin idea, nin me planteara na miña vida eso, pero dixo, isto ten pinta de estar chulo. Xa estuvera de socorrista e tal, bueno, pois estaba facendo a tesis e dixo meu compañero, mira, van a salir plazas para tal. Pois puxome a sacar o carnet de camión, a adestrar e a estudar. Tuve a grandísima sorte de pasar o proceso e en 2017 empezar a traballar en Valdeorras. Claro, porque este proceso como é? Que estás falando nos exámenes, que son tipo teórico, tipo físico? Hai ambas as dúas partes. Hai unha parte física con diferentes tipos de probas, hai unha parte de coñecementos teórica e despois depende moito da zona na que se faga a avaliación, porque é un mundo, cada parque fai as súas probas diferentes, pois, bueno, hai probas específicas de traballo, hai probas que te volvan durante a formación, e varían moito en función do concello e do parque o que vayas. O sea que así para resumir tamén, porque tomamos un pouco de lío con os bombeiros forestales e os bombeiros Sí, certo. urbanos, non, digamos. O lío fui meu, que eu facendo o guión, pois puxenche que eras bombeiro forestal. Sí, bueno, a ver, non é nada raro que te confundas, e cando falas de bombeiro e falas Valdeorras, a xente asocia ao monte. Sí. Entonces é normal, tú falas dunha comarca lonxe dun municipio, que vai ser Ourense, Coruña e demais, e asocian ao rural, o rural asocian ao monte, o monte ao forestal. Pero hai bombeiros, digamos, urbanos que se encargan do que ven sendo a poboación, e hai bombeiros forestales que se encargan do que ven sendo o monte, a masa forestal e demais, e ambas as dúas confluímos cando o lume forestal se acerca a núcleos poblados. Entón aí é o que se chaman interfase, chamanlle así, e cando escoitades se decretou un nivel 2 por Sí. proximidade á población, é onde imos, porque nós non podemos deixar desprotegido un núcleo urbano, porque siga habendo accidentes de tráfico, siga habendo incendios en vivendas e demais, falando mal para ir a meternos nos pinos, porque ao final xa hai uns profesionais específicos, bastante precarizados, tamén é certo, e xa se dedican eles especificamente a ese tipo de incidencias. Claro, porque aquí o que nos acabas de dicir non podes deixar desprotegido unha población. Vos Teóricamente. non só apagades lumes, entonces vos que máis facedes? Bueno, escarcelacións cando hai accidentes de tráfico, rescates, pois se alguén cae por un barranco ou vai a un río ou algo así, e se hai que achicar un garaxe porque hai auga, fugas de gas, o mítico do animal que queda enganchado nun tellao. Bueno, somos, digamos, temos varios frontes abertos de intervención. Polifacéticos. O mítico de que un animal queda enganchado no teito. Sí, quixen escapar do tópico do gatiño, pero por ali danse máis casos de cigüeñas que de gatos. Digo, porque ali a cultura é diferente, un gato nun tellao é un gato nun tellao. Sí, no, a ver. Pues, sí que é verdad que entonces na comarca de Valdeorras é inevitable que se mezclen os dous mundos entre forestal e urbano. Sí, sí, obviamente é un convivir, é cíclico tamén che digo, non pasa sempre, pero cada X anos pois pasa o que pasou este verán e hai unha convivencia bastante desorganizada, pero hai unha convivencia entre profesionais, digamos. Claro, a ver, ao final, bueno, dis na comarca de Valdeorras, pero tamén por aquí hai zonas que, sobre todo de interior, porque claro, ao final non somos de costa, así que se diferencia bastante o pueblo, porque está metido no mar, pero despois basta un poquinho interior e o pueblo e o monte confunden. Sí, sí, é o Nestas mismo. ocasións, ao mellor hai unha casa aquí, e despois hai un pouco de monte e volve a ver casa. Sí.
realmente as casas están no medio do monte, no medio dos árboles, nestas comarcas. Ese é un dos principales problemas que existen, por eso falan destas franxas que hai que ter limpas sobre toda a poboación e demais, pero si tú ves nos pueblos que o pino ou o castiñeiro casi o tellado da casa. Entonces, Sí, é que, de feito, en Xeviña, onde o lume este verán, hai unha casa nesa zona que está sola. Quero dicir, está esa casa chea de está todo pinos ao redor, hai unha carretera, e despois hai como 100 metros a que volva a seguinte casa. e as edificacións, eso, son traves de madeira e, bueno, ao final Eurelita por ali. é gasolina e comparten traves, comparten tellaos, comparten tal, por eso o que pasou, por exemplo, esta desgracia de San Vicente de Leira, que ves que arderon 100 casas ou, bueno, as que fosen, non sei as cifras, e velas que estaban todas xuntas, e agora só ves parede, porque o tellado comparten vigas, comparten Claro. estrutura e bueno, en trama nunha, trama para todas. Falaches aí por un momento da mala organización, ¿no? que tedes os bombeiros. Entón a pregunta era que como se organiza ou quen organiza, ¿no? as intervencións dos bombeiros, tanto forestales como urbanos. Pois a ver, a nivel cotidiano é sinxelo, porque somos 3 de guardia para toda a comarca, hai un jefe de turno e 2 bombeiros. Entonces aí, ben. O problema está cando a magnitude da intervención é moi grande e se mezclan diferentes servicios, diferentes corpos, que aí a xente que está ao fronte desa coordinación, dende o meu punto de vista humilde, que non son experto na materia de xestión de emerxencias de gran calibre, nin moito menos, non saben facelo. Non sabe facelo Pois digamos que a xente que chega a eses puestos non chegan pola formación, senón pola amizade, digamos. Desde o meu punto de vista, e humilde. A xente confunde chegar a un cargo pensa que con chegar ao cargo xa sabe. O problema é que o cargo non che dá coñecemento. Debería ser o coñecemento que che dá o cargo. E sempre pasa ao revés. E vémolo, porque, por exemplo, esta oleada empezou na da miña zona un xoves. Estivemos traballando sin descanso. Xa cando a cousa estaba un pouco máis tranquila, entre comillas, o luns, xa apareceron personalidades de máis rango, digamos, de 60.000 para arriba, e en vez de estar, como estábamos sempre, ás 9 da mañá xa chollando, hasta as 12 da mañá nos saímos do parque. Se ralentiza todo demasiado, nunca estuveron cara a cara ca xente coa que tes que tratar cando pasa. Comentábame compañeiros que a veces, como chegaban tarde, non había medios na zona, e a xente dicía, sí, vides ahora, non? Vides ahora, e tamén tiñan que enfrentarse a esas cousas. Pero o meu punto de vista é que os que están ao cargo da coordinación chegan por amizade, bueno, flagrante. Últimamente vemos todas as desgracias que hai e a coordinación é nefasta, me refiero, e as responsabilidades son nulas. No, a ver, o teu punto de vista humilde, pero ten moito peso porque ti vívelo, o sea, a vos mandanvos ir a apagar os lumes e xogadavos a vida, o sea, que non é tan humilde o punto de vista, ao fin e ao cabo. Sí, a ver, non sabes como che pode chegar a ferver a sangre cando ves o que fai falta facer, queres facelo e non che permiten facelo, vale? O luns, non me acordo que día era, daza pico, aí perdí a noción do tempo, chegou un punto no que estábamos 4 dotacións paradas. E seguía ardendo a zona. E o motivo de estar paradas era por que? Pois porque alguén decide que non hai que ir a ningún sitio. Me refiero, ao final hai un problema logístico criminal ca localización, vale? Cas fronteiras en mapa político, digamos, falar así. E eu si estou a 6 kilómetros dunha fronteira de provincia, outro parque está a 35 e hai un accidente na línea do que está máis lonxe que a nós, eu non podo ir, salvo situacións excepcionais. Ten que vir o parque que está a 25 minutos en vez de ir eu que estou a 5, vale? Imagínate o que pode significar para unha persona que está atrapada nun coche, un accidente de tráfico, tens que esperar 25 minutos en vez de 20 para que te saquen por a decisión de X persona, porque hai unha línea imaginaria que che impide intervir, e esa é unha realidade moi cruel. Claro, aquí o problema é basicamente non conocer o traballo en sí.
o traballo puro. É un Eu penso conocimiento logístico, a pero non saben... É a burocracia Claro, tamén. a burocracia... Eu penso máis que é unha falta de empatía criminal por parte da xente que goberna, que dirixe. Me refiero, non teñen... Eu penso pa min dentro que hasta que lle pase algo a alguén cercano a quen está dirigindo e vexa a precariedade e o mal que están facendo e que sexa alguén próximo quen sufre, hasta non se van a dar conta aínda, así eu penso que lles vai dar igual, non hai máis. Son unha clase aparte que vive lonxe da realidade e me recorda moito unha frase que dixo unha vez Víctor Valdés que decía, non me acordaba lo que era pagar con monedas. Pois algo similar, vivo en outro mundo, non sei. Un outro plano diferente, non? Sí, unha realidade paralela. Como cando estaba Bart Simpson detrás do armario e estaba Homer dentro da outra dimensión, algo similar. Móvense por outras reglas totalmente. Horrible. Tamén é o que falábamos no anterior programa, non? Un pouco de que eles xóganse as candidaturas, xóganse as eleccións, por así decirlo, están xogando a ese xogo, basicamente. Sí, non hai máis que sacar rédito a todo hai unha falta de escrúpulos criminal, me refiero, non hai nada lóxico, me refiero. Vos, si tedes unha pequena imaxe, despois entrarei porque xa me estou quentando, si tedes unha imaxe do que son as emerxencias en Galicia, que é algo que non se sabe, hai unha falsa sensación de protección criminal, me refiero, en todos os medios, tanto bombeiros comarcais, bombeiros municipais, bombeiros forestais, os GES, está todo horriblemente gestionado. E falabades outro día, falaba o compañero que me acordo destes grandes terrenos que se iban repartindo entre moitos fillos e que decías ti, creo, abres as mans e tocas 3 terreos. Sí. Pois isto é algo similar, pero como cada parcela é un concello e cada alcalde é cacique na súa zona, tú se abres as mans, chas cortan. Entonces cada cual que ten a súa parcela e ten un cable pastor alrededor, entonces non me toque o meu. Non se busca o ben común, sino o ben propio, e xa está. Sí, resumen da política en general. Sí, e así é como se monta o caciquismo. Ao final, co do Concello do Lao teño isto e montamos o noso núcleo duro e aí facemos o que nos dé a gana. Pero pareceme moi representativo que xa a nivel alcaldes de pueblos tan pequenos, que estamos falando ahora mismo, hai esas movidas, imaginémonos a nivel da comunidade, a nivel do gobierno do país. Exactamente. É unha locura. Exactamente, o mismo. Pero mira, en Xunquera de Espadañada hai pouco puxeron 4 pedras ali de Mirador que valen 35.000 pavos. 35.000, non sei cales son, pero Unhas que puxeron ali arriba... Aí arriba, onde estaba o banco este, non? Sí, por encima do no barrio, creo que era. Sí. E outro día flipei. Sabes canto cobra unha brigada de concello destes tan precarizados 3 meses ao ano que ten aí a 3 paisanos con unha desbrozadora nun patro ou algo así? Ni idea, pero 1.000 euros. 1.100 o salario mínimo. Sí. Que clase de motivación ten unha persona para facer nada? Me refiero... Claro. Porque esa é a O cuestión... salario digno é o que che motiva a traballar ben, en realidad. Esa é a cuestión de que, O claro, resumen de todo. o mellor o que puxo as pedras é amigo de alguén que, ao súa vez, inflou aí e dixo repertimos. Bueno, isto é a política... Non nos vamos a meter nese caso. No, sí que nos vamos a meter, pero un pouco máis adiante. Claro. Primeiro vamos a girar na rotonda e vin aí que empezastes a nombrar varios tipos de bombeiro, varios tipos de tal. Podes nos aquí facer un pequeno croquis de que tipologías hai? Sí, a ver, están os bombeiros de ayuntamiento, bombeiros municipais, que son os que están nos principais núcleos, Ourense, Coruña, Lugo, Ferrol, Pontevedra, Vigo e demais. Despois estamos os bombeiros comarcais, por dicirlo de alguna forma, os que cubrimos as zonas que non chegan os municipais, vale? Que cubrimos núcleos urbanos que non son os grandes ayuntamentos, pues estamos en Valdeorras, están en Carballiño, en Xinzo, en Verín. Aquí en Coruña hai máis parques, están, creo que era en Boiro, Arteixo, Betanzos, Arzúa e demais. Bueno, pois hai toda a zona, digamos, exterior. E despois están os bombeiros forestais, que tamén hai varios tipoloxías. Hai nos públicos, funcionarios, hai nos personal laboral, hai nos privados, hai nos de concello. Entonces, somos un fillo de 1000 pais, por decirlo de unha forma así un pouco bruta, me refiero. Entonces, é moi variopinta. Despois tamén están os GES, que son os grupos de emergencia supramunicipal, que tamén cubren zonas externas dentro das bisbarras. Despois está tamén Protección Civil, que cada ayuntamiento ten a súa. Entonces, bueno, imagínate coordinar todo eso. Claro. Vale. É unha locura.
Que claro, Tú imagínate que de repente Rueda se lle ocurre decretar o nivel 3 de emerxencias. E Non pasarlle... facía falta. No, que va. Según él, Para non pagar, facía falta. pagar matugueiras. Cantan as pedras. arderon pedras. 4 pedras. Sí, a señora que lles deu a casa é de pedra, ten razón. Era unha casa de pedra. Aí, El fala con propiedad, pero vos Sí. queredes exagerar as cifras. pois tú dalle o mapa de Galicia, o que veña de fora a coordinar as emergencias, e di, bueno, teño neste mapa este grupo, pero non saben a realidade de cada grupo. E é absurda. É ridícula, me refiero. Claro, a eso é o que me refería antes, que ao final suele ser alguén externo que non conoce absolutamente nada, nin a geografía, nin a idiosincrasia, nin a asociada. O terreno, non? Claro, entón chega aquí e que vai a coordinar. Pero é o problema que vexo non é que non sepa, senón que non quere saber. Claro, me sí, refiero. obviamente, o sea, eso... Eu, o coordinador de emerxencias, o jefe de emerxencias, A pregunta que che fajo é, el vai a cobrar a fin de mes igual? máis de 60.000. Pois está. Que máis queres? Pois Somos 72 traballadores no consorcio. Vinlle a cara despois de 3 anos na administración nunha entrevista na que di que é normal que a xente das pueblos apague os pueblos, que é cultura, é tradición. Me refiero a ese o nivel. Tremendo. é normal porque a xente non quere perder a súa casa. Aí está a normalidade. Sí, pero chamarlle cultura, eso. Xa, xa. Quero dicir, instauralo como unha normalidade. Pero é a dialéctica que hai que utilizar, me refiero. Teñen esa labor. É tapar as carencias con ese tipo de... Sí, sabes? esa historia a historia de superación que conseguiu chegar lesos a pesar de todos os problemas que Sí. lle dou a vida, que é como, isto é buenísimo. No, eso é que se ve claramente a precariedade que hai. Solo el pueblo salva al pueblo, ¿no? Sí. Non te jode, porque si esperamos por ti, Claro. Pero, Juan, entonces, bueno, según o que nos explicaste, ti eres un bombeiro público, entendo? ahora mismo sí. Eu entrei privado. Entrastes como privado. Exacto. Aquí volvemos ao de sempre. Como dicilo? O privado dalle máis rédito a quen o privatiza. Me refiero, ao final tes unha empresa intermediaria. Aznar, dis. E Endesa. Por exemplo. Entonces, eu cando entrei, pasei un proceso por unha empresa privada. Despois revertiuse o servizo, porque isto xurdiu, non sei se hai 20 anos, que os bombeiros estaban cobrando sobre 800 euros, 900, daquela. Bueno, digamos que, claro, tú dalle a unha empresa X, chámalle Seganosa, a gestión dun parque e bueno, pois aí hai que facer pliegos, comprar material, non sei que, e canto menos cobra o traballador, o empresario máis gana, me refiero. Tú no momento no que privatizas, Máis beneficio, porcentaje de tú beneficio. tú cando es unha empresa privada o que queres é ganar pasta. Sí, E é sí. normal que a empresa quera ganar pasta. Me refiero, tú montas unha empresa porque queres ganar pasta. Como ganas pasta? Gastando pouco. Claro. Pois eso é 2 máis 2, me refiero. É o problema que cho permite. Sobre todo cando hai un presupuesto concreto que che paga unha entidade. Ese presupuesto que ven do que traballas ti. O problema é quizás dos estados que buscan privatizar servicios que deberían ser totalmente públicos, ¿no? Sí, porque por un lado se quitan o problema da xestión, por outro lado se quitan o problema do personal, que lle van tocar as narices ao empresario, e por outro lado, bueno, pois terán o seu margen de maniobra no que lles interese, digamos, sutilmente. Entonces eu me parece, obviamente, como a gran maioría da poboación do AP, absurdo que un servicio esencial este en máis dunha empresa privada, me refiero. É o colmo do absurdo do que ven sendo un estado de bienestar. Tamén é unha cuestión ideológica moitas veces. Que simplemente pensan que o privado funciona mellor sempre, sí ou sí. Pero eso é o problema, creo, desde a miña ignorancia, que é multidisciplinar. Me refiero, pasamos polo tema da burocracia que ralentiza todo a nivel administrativo na pública, porque todo o mundo foi facer un trámite administrativo e tal. Por exemplo, para comprar material, Sí, hai que... se hai que comprar 15 traxes de bombero forestal, ten que haber unhas ofertas, ten que sair ao público, eso hai xente que o fai. Hai xente que está acomodada, que se encarga de facer o papel, que non ten presa, porque tens un traxe e tal, e da igual que se estén o que sexa o que ven. Entón se ralentiza todo. A empresa privada, pois ten máis margen e podría, oye, mira, compro isto. Que pasa? Que, como facíamos antes, queren gañar cuartos. Entonces, pois tamén... Buscar o traxe máis barato... Sí, e, por exemplo, o material que nos caduca non nos lo repoñen. Estamos de dotación, estamos ben. Pero
Uns explosímetros que caducaron hai 3 anos non volveron outra vez. Nos están caducando equipos de respiración cos que entras nos lumes, non o están repoñendo. Outro día perderon uns cojines no transporte porque quedaron por aí nunha empresa de transporte porque desapareceron. E non lles importa unha merda, me refiero, dalles igual. Claro, sin non manter ningún tipo de penalización ni nada, No, eles van ter o contrato igual. o problema, sí que me gustaría diferenciar porque estou criticando moito a xestión, pero porque non hai outra, me refiero, é así, pero o que é a profesión é increíble, é un chollo que me encanta, pero eu levei unha decepción criminal dende o primeiro día no que entrei ali. Porque a realidade dentro, o que eu coñezo, non sei en outras partes, obviamente, non podo falar polo que non coñezo, é outra, me refiero. Eu levo 8 anos en Valdeorras, vale? Eli temos residencias de anciáns, temos un hospital, hai colexios, temos subestacións eléctricas, temos plantas de gas, temos 2 grupos de emerxencias, un no barco e outro na Veiga. Está o 061. Cantos simulacros ou cantas visitas a centros para formar a xente que está neses centros, ou coñecer instalacións, ou saber se teñen gas, se teñen gasoil. Cantos crees que fixen 8 anos? Cero. Non se era visto, porque eso é un coste. Ese corta, me refiro. Te chaman para o descenso do Xil, por exemplo. Te chamaban para reforzar ou para, bueno, pues se hai un volca un cayuco Sí, e hai que ir a tirarte. Como emergencia. Bueno, que solicitaban, córtase. Querías ir a... Eu cando entrei, por exemplo, a zona é unha zona moi amplia. Queres facer toponimia para conocer a zona? Vai por a tua conta. Exagerado todo, no, e che quitan todas as ganas de... Cando realmente, esa era unha das cousas que nos dicía Mateo, o importante é conocer o terreno, saber como son esos montes, saber... É que somos un servicio que se chama SPACE, vale? Servicio de Prevención e Extinción de Incendios e Salvamento. A P non la hemos fumado desde o principio, me refiero, a prevención non existe. De ningún tipo. Nada. Ese era outro punto que eu quería tratar contigo, porque falase moito, Mateo dixenos que era moi importante a prevención máis que a extinción. É sobre todo económicamente moito máis viable. Máis viable, efectivamente. Pero desde o punto de vista de prevención, entonces os bombeiros non estades facendo, o sea, non podedes facer nada porque non vos organizan para nada. Nada. O que ven sendo darlle unha charla nun concello a xente de a importancia que teñen para as chimeneas, máis algo que sae na prensa de vez en cuando. Revisar hidrantes de puntos de carga, porque este ano dos 4 ou 5 que fun cargar camión, os 4 ou 5 tiñan algunha deficiencia. Ou non abría ben a chave, ou fugaba por un lado. Eso que fai ralentizar a premura que tes para chegar a un sitio, porque se non das cargado o camión con agua, como lle botas agua ao lume? Non se revisan. Os concellos teñen toda a capacidade. Eu non vin en 8 anos máis que a un alcalde que vou por ali un día saludar entre as eleccións, a ningún a ver conocer a xente que está traballando ali. Ali xa se conocen todos, pero é horrible a despreocupación que hai. E máis, eles teñen o servicio, como teñen que cumplilo por lei, suficiente. Lles daba igual, cando estábamos en folga, que houvese un tipo de guardia para toda a comarca. Mentre non cerrase o parque non salía en prensa, era suficiente. Que fai un tipo de guardia? Sí. Nada. Salvar o seu cu, é o resumen de sempre. Como non saliu na prensa e tal, pues salvei o cu, salvei os muebles e ala, protestade se queredes. Sí, a coña que durante todas estas movilizacións que fixemos notas un desprecio de abusón de patio de colexio, pero entrenado e con asesores, refiero. Sí. E despois che veñen, cando pasa todo isto, das chamán para sacarse unha foto, cando te estaban despreciando hai un ano. Sí. Entonces, como non che vai ferver a sangre? Sí, máis que nada polo mismo tema que comentaba eu antes, que era que vos xogades vos a vida, non, digamos. Sí, home, nos metemos en situacións que... O sea, porque xa nos jode que nos desprecien o traballo, imagínate se te está xogando a puñetera vida. O sea, non é unha broma. A ver, por sorte, non é constantemente que te xogues, pero sí, te metes en situacións complexas, tens que resolver situacións que, digamos, a población de AP habitualmente, bueno, tamén che digo, na zona rural a xente vai de cabeza a meterse a axudar a xente cando está cerca. Xa. Pero eles lles dá absolutamente igual a que te dediques. Eres un número e non eres máis que eso. Mentre non lle genere problemas no que ven sendo... Un impacto político, non? Sí, literalmente, porque o resto lles dá absolutamente igual. Pero exageradamente, me refiero...
se compra material sin preguntar a xente que está no punto de lanza, me refiero. No, a ver, eu só dixi aquí, Iván, que che parece, vamos a saltar xa a segunda parte, vamos a poñer aquí, porque vexo que se está quentando, vamos tal. Pois todo que se quente, pois a cantarse máis. No, claro, ahora xa directos, vamos de cabeza, pero nada, simplemente para cerrar este apartado, que dixestes que hai veces que a xente que se lanza de cabeza, como gestionades eso? Porque non sei hasta que punto pode ser eso positivo ou negativo dependendo da situación. Habitualmente pode ser negativo, porque que esa xente non ten formación, non ten... que tú cando ves unha persona nun coche volcado, a persona que está ao lado, se é mínimamente empática, o que quere é sacar a persona do coche para que non sufra. Que pasa? A veces non, para sacar unha persona dun coche, o ideal é sacala de X forma, con pouca movilización, inmovilizando o pescozo, porque podes causar máis lesións, por exemplo, das que ten xa. Entonces, o ideal é ter un pouco de paciencia, digamos, e esperar, se non tes formación ou non sabes. Pero que pasa? O teu primeiro impulso, cual é? Axudar a xente. A xente que se mete nunha casa ardendo porque hai alguén dentro atrapado, se mete sabendo que se vai meter nun sitio tal, porque era axudar a persona. O ideal é non meterse. Pero claro, no mellor non o pensas. Claro, me refiero a ti se che cae o fillo no mar e non sabes nadar, tiraste igual polo fillo. Me refiero, intentalo al menos. Tiraste, me refiero, que pasa? Cando hai moita xente ao redor, sí que é un pouco máis complexo, porque tes que intentar que non interfiran, porque a parte de haber xente que quere axudar, hai moito fisgón, hai moita... Che din sempre como tes que facer o teu traballo, me refiero. Moi típico gallego, barra español isto. Tú estás intentando, mira, intenta non acercarte e tal, e ves o paisano a paisana ali, a ver, porque eso, metendo a man, e dices, a ver, por favor, que... Sí. Ao final está che dando máis traballo casi que... Por eso, esa era a pregunta, sabes? Porque a verdad que, dependendo da situación, entendo que pode ser moi boa axuda, pero claro, hai tamén que ver a situación. Sí, pero tamén che digo que se non están eles, moitas veces non podes facer cousas, vale? Porque non estamos tres de guardia. Para, imagínate, poño un suposto, vale? Hai que rescatar a alguén que está nun barranco, hai que tirar dunha corda, vale? Montas o polipasto e demais. Pero un de nós está abaixo ca persona e dous están arriba. Ou te xente para intentar te axudar ou se complica moito. Entón tú, se sabes organizar a xente para que che bote un cable de forma segura, é ideal. Porque se non estás, viuse nesta oleada de incendios, se non é pola xente, arderían moitas máis casas. Me refiero, nós chegamos ali 3 paisanos nun camión, e se non é pola xente que nos axuda a tirar mangueira a costa arriba, nos costaría o triple ou o cuádruple e sería máis grande a incidencia que tiño. O sea, que vos tuveches que organizar un pouco a extinción, pero aproveitándovos dos medios medios personales. Do personal. Cerramos o círculo aquí, que eles conocen a esa xente e conocen o medio, entonces poden organizalos. Pero quero dicir, que é moi triste ter que implicar a población por non ter os medios suficientes, é moi triste. Sí, e volvemos ao de sempre, me refiro, xa non é non ter os medios, sino non ter tampouco a previsión, porque xa estaba ardendo Verín exageradamente, que era algo que era imparable. Estamos en riesgo extremo de incendio en todas partes, e na zona de Valdeorras a ninguén se lle ocurriu meter a outros 3 tipos estando de retén, pois se de repente surge un incendio forestal na zona e hai un accidente de tráfico á vez, poder atender as 2 emerxencias. A ninguén que está coordinando estas emerxencias se lle ocurre que o mellor é mellor gastar unhos euriños que ao final van ir para o bolsillo de alguén para ter a xente alerta e demais, pero para eles gastar 400, 500 euros nunha persona nunha guardia de 24 horas é tirar diñeiro. Non lles importa o resto, ou non sei, se non lles importa, se non queren que lles importe, se lles dá igual ou cual é o problema, pero a mí me parece completamente absurdo, me refiero, non me entra na cabeza. Sí, o que pasa é que eles tamén, sabes, eles miran o final, e o final é vender ao cabo do ano ou ao cabo da legislatura, eu aforrei non sei que pasta, mirade que vos son. Iso é o que vai salir, sabes? O que lles importa é a portada diaria da prensa. Sí. É o único que lles importa. O que se visualiza. Sí. Porque ao final que esa persona estuvera ali esperando por si pasaba algo, non se vai a ver. Totalmente. Tú ponche un plato precioso de comida e dis,
buah, que plato máis bonito. Pero de repente entras á cociña e ves que está toda a comida tirada polo chan e máis tú, da cociña non a ves. A merda que hai na cociña, que en cociña, da igual que teñas máis limpia, sucias e máis tú, se ves o plato diante, e dices, que plato máis rico, é o que importa. Pois esa é o símil que hai. Mentras a xente vexa un plato moi bonito, dalle igual a merda que haxa por detrás, que a carne este caducada, que veña de maltrato animal. A verdad que me parece un moi bo símil. Moi posible. Pois ahora que xa estamos aí Sí. dando bastante caña, creo que podemos abrir a segunda parte, ¿no? Sí. Un pouco Aquí. meternos xa máis Vamos aínda en política. Isto non vai meterse en política, isto meterse na boca do lobo. En un berenjenal. Pero ver. Bueno, estamos aquí en Cuac FM na 103.4, estrelados na estratosfera, estamos con Juan Fariñas, bombeiro profesional, profesor de INEF, doutor en ciencias do deporte, fai de todo este chaval. E agora xa nos puxemos un pouco enfadadiños, un pouco. Ahora, di. Eu creo que Estamos- o ambiente estaba caldeado desde o Estamos principio. Estamos pero- entrando moito pois na gestión, na política dos bombeiros e dos incendios e a gestión dos bombeiros. Xa nos adiantastes que os vosos contratos son bastante precarios en general, quero dicir, é unha cousa que sufriron sempre moitos bombeiros, hubo sempre moitas manifestacións, huelgas dos bombeiros, pasou moitas veces. Ahora mismo, actualmente, como está ese tema? Pois mira, nos pegamos un salto importante cando pasamos da privada á administración ás 4 provincias, fixemos unha boa piña, me refiero, había Sí. que ir todos a unha porque había bombeiros en Lugo cobrando 1.100 euros, un bombeiro que entraba en Ourense era 1.300, eran 24 ou 22 brutos o ano. Vale. Ahora, despois de moita turra, moita pelexa, despois de comprometerse a equiparar as 4 provincias e mandar a merda o compromiso, non nos equipararon, pero sí que conseguimos unha subida salarial, estamos en torno a 30, 31 brutos o ano, vale? Eso nós, ahora na administración. Ainda nos queda, porque, bueno, por exemplo, Ourense non quere pagar a hora extra como lle pagan a Lugo porque a interventora di que non sei que, entonces de 22 non paso, fiximos un RPT, o de sempre. Vale, que xa volvo outra vez. Dai, dai. Ti tranquilo. A Diputación de Ourense non quería pasar de 27.500, había que facer unha relación de postos de traballo para valorar pois, a peligrosidade, a toxicidade, porque non había nada valorado dese tema, non tiñamos un traballo nocturno, digamos, cando traballas 24 horas, non tiñamos risco de toxicidade cando te metes en tal, e bueno, que fixo a Diputación de Ourense? Pagarlle unha empresa privada para que fixera a RPT. Canto saliu a RPT? O que fixo a Diputación de Ourense. Curioso, Exactamente. Oh, Dios mío. Ese importa. Vou gastar X miles de pavos nunha empresa para que faga un RPT, estes miles de pavos que yo espero pagar a estes, pero pago esta empresa. Sí. Despois temos bombeiros municipais que, bueno, tamén leva moito máis tempo, teñen mellores condicións, tampouco demasiado máis, dependendo moito, que tamén depende moito. Despois entramos xa no bombeiros forestais, que están totalmente precarizados e mal pagados, temporalizados e privatizados en gran medida. Bueno, traballan 3, 4, 5, 6 meses, 1.200, 1.300. Tú imagínate un paisano que se monta nun helicóptero e aterriza ao lado dun lume, o meten no lume, se meten unhas llamas da Virgen e pasan as canutas, 1.200, 1.300 euros. Me refiero, en que cabeza cabe? Sí, é o máis grave de todo eso, quizás tamén é a temporalidade, porque é o que falaba Mateo antes, a prevención, non? A importancia de estar aí todo o ano, saber o terreno, Que falou el. tamén, claro, por Sí, suposto. este ano estiven curioseando, Da falta de claro, previsión. nunca mo planteara, estiven aí curioseando con ChatGPT, caía un pouquiño e tal para buscar Cuidado con ChatGPT. fuentes de información, pero claro, eu teño que informar, non teño nin para a idea. Cheguei a mirar que, así a grandes rasgos, dependendo da geografía e demais, extinguir unha hectárea son entre 10 e 30.000 euros. Sí. Depende moito da maquinaria, dos medios, do que se necesite. e do que a empresa privada che infle a factura. Tamén. Imagínate cantas hectáreas falaste a autoridade carderán en Galicia, 300 e pico mil. No, en total, En Sí, total... 96.000 hectáreas. Eso, eran En 30, total superaron os 117.000, creo. foron 300 en España, sí. Sí. Sí, Pois tú bota números e mira a millonada que se gasta en todo eso. Me refiero... totalmente. A Mateo dounos un dato que creo que era
unha cuarta parte do que se ten que dedicar para a extinción serviría para a prevención xa. Exacto. E obviamente non vas Sería a equivalente, non vas a erradicar o problema, porque o monte vai seguir ardendo, Sí, por vai seguir habendo incendios, pero sí que podes minimizar o impacto. Tú si esa parte, pois te dedicas a facer as zanjas secundarias que falaba outro día o enxeñeiro, non me acordo do nome. Mateo, perdón. Por certo, Mateo, moi ben, molo madios. Si tes a xente todo o ano currando, preocupándose de que esas matogueiras, esas pedras non estén cerca das casas. As pedras arden. E joder, tamén se incide moito en que, bueno, hai que ter ao redor das casas limpas, pero a realidade é que eu falaba outro día tamén Mateo, decía, non a xente está sempre na casa, non, a xente está fora, ten fincas que non saben nin que son súas. Claro. E a señora de 94 anos non vai querer unha desbrozadora. Me refiero... Sí. Sí, mas que hai zonas que é moi difícil chegar. Entonces, xa, obviamente non podes impedir que ardan X hectáreas de monte, de, bueno, monocultivos que falades outro día e demais, que tamén tal. Pero se posa a xente axuda para que ao redor desas casiñas non haxa un pino pagando un tallado de madeira, e que morra a vegetación, lo que ves no pueblo, e se te pos serio con eso, pero volvemos ao mismo. Si tú un alcalde multa a persona ou sanciona porque ten esa casa aí, quen vota o alcalde o ano seguinte? Exacto. Me refiero, volvemos sempre na visión cortoplacista dos intereses particulares dunha persona. E o problema é que cando unha persona pon as narices encima da mesa, é así, pois, o resto, pois vamos a bailar o que... O problema é que se castiga facer as cousas ben. Sí, que parece como que si tes unha iniciativa diferente que intentes facer un simulacro nunha residencia de ancianos. Sí. Oh, onde vas? Que eso nunca se fixo. Levo 25 anos facendo así. É un... Non sei, hai comentarios de as cousas novas, non? As cousas novas. Cambiar as cousas está mal sempre. Sí, estamos nesa sensación inmobilista, e eu viví no primeiro día no traballo, me refiero, como vas dicir de facer non sei que? Coño, porque eu cando entrei aquí viña para un puesto de traballo con os obxectivos X, e basicamente tratar de axudar a población e que haya unha seguridade no que ven sendo a zona, pero me topei de bruces cun muro que é dificilmente franqueable. Falas e pides e dis, oña, isto, poñoche un exemplo, bueno, por moito xa levo uns cuantos, pero se compraron 4 furgonetas para o consorcio que non facía falta para nada, vale? Xa non vou entrar a falar do uso que se lle deu. Pero non temos un 4x4 como tal en Valdeorras para poder acceder pois ás canteiras que hai polo monte, as pistas forestais onde vai a xente coa bicicleta, os montañeros que se poden lesionar. Temos un Mitsubishi que non é 4x4, e tú se de repente tens que entrar nun barrizal ou tens que meterte por unha pendiente da Virgen, tens que buscarte un pouco tal. E se gasta pasta en cousas que non teñen puñetero sentido, e non temos un 4x4 na zona, por exemplo. Pero que volvemos ao mismo, que ao mellor a persona que comprou esas furgonetas non conoce ni siquiera o medio que tedes aí. Exacto. En concreto sí que conocía, Sí, pero Vosotros é doble delito, quero dicir. sinceramente non che podo dicir o motivo polo que se compraron. Solo sei que non facían falta. Me refiero O primo tiña un concesionario. ou algo polo estilo, me refiero, ou eu que sei, deronlle por aí un maletín a alguén, e tamén me refiero, ao final va a me tirar das orellas. Pero me refiero, se comprou unha Mercedes Sprinter porque, bueno, a orografía destas zonas rurais é particular, digamos. Entonces, sabemos que hai pueblos que tú, o panadeiro lle costa entrar que furgoneta. Vale, pois imagínate con un camión. Entonces, fai falta un vehículo, facía falta un vehículo un pouco máis pequeniño, que entrase por que zonas e tal. Que nos encontramos cando chega unha Mercedes Sprinter cojonuda de motor, mal equilibrada de peso, que non podemos conectarlle as mangueiras da auga á bomba, porque trae un tipo de bomba que non nos sirve para botar auga. Entonces temos unha mangueira con un carrete de 40-50 metros, cunha especie de karcher de pa limpeza de cemento pulido, que non nos deixa botar auga desde ese camión. Entonces temos un camión agora que está moi ben porque usamos para rescate e demais, pero se tú ves unha bomba e se nos preguntásemos que traballamos na primeira lanza, na primeira línea, que vos fai falta, é que non hai unha pregunta que vos, de vez en cuando sí, para unha pijada, para un casco e tal, que falta moito pan caso. Pero, coño, comprar 4 camións, un para cada parque, sin un acople de bomba para poder meter unha mangueira para botar auga,
Me parece o colmo da deixadez ou da ignorancia, ou non sei o motivo, tío, pero é ridículo. Que eu tiña aquí... Un pouco o resumen en general de todo é ignorar as vosas peticións, o voso conocimiento e o conocimiento da pé, en realidad. No, é que ao final isto é unha cuestión de que, O sea, acabaríase moito antes e aforraríanse cartos se vos preguntan. Tú ponte, por exemplo, que tú eres un gestor da administración e tens que tratar a un paciente oncolóxico nunha planta. A quen lle preguntas? O oncólogo ou vas ondo nefrólogo? Claro. O meu oncólogo, evidentemente. Vale, pois un similar. Me refiero... É que eso, se vos preguntaran directamente seguramente se aforrarían cartos, tempo... É diñeiro. Sí, cartos, sí. E non teríamos esta clase de incendios que estamos tendo. Que chegamos ao punto no que se comprou, houve aí debate dunha man tecnífuga que para pagar vehículos, que vale 1.500 pavos, non sei que, se comprou unha para cada parque, e a posteriori se deron conta que era dun solo uso. Bien. Sí. Xa non sei onde estaba a manta. Vale. Usouse unha vez, nunca jamás. Non se chegou a usar. Desenrollámosla para ver como era. É que eu quería lle preguntar si a clase política sabía de todo esto, pero vexo que non sabe nada. Entonces, desta situación. Entonces vamos á siguiente, que é que sabe a xente común. Porque ti estás falando agora así na radio para a xente común. A xente que te está escuitando, canta crees que sabía de esto? Que sabía de esto que non? Pouco. Somos un colectivo moi pequeno. Tú de repente ves pasar un camión de bombeiros e coño, hai bombeiros. Pero hai camións que pon bombeiros non precisamente teñen por que ser bombeiros, teñen outro tipo de puesto de traballo, das emergencias tamén. Pero vamos todos rotulados casi igual e demais. E a xente realmente non sabe a magnitude da desorganización que hai. Vale, porque tú chegas ao sitio e lle solucionas o problema. Sí. A veces tarde, porque os tempos de resposta son os que son, porque é zona moi amplia e demais. Pero a xente ten unha falsa sensación de protección criminal. Por exemplo, o que vos dicía antes, eu chega ao Xaume porque decretan un nivel 3 e danlle un mapa, toma, estes son os medios que hai na zona. Pero de repente tú ves que hai un GES, que hai uns bombeiros, tal. Que pasa? Tú chegas de repente ao GES, pois só hai un ou non está cerrado. Os bombeiros hoxe, pois neste parque, en Ourense non, pero en Pontevedra pode haber parques pechados, que sigue estando pasando, porque non queren pagar as horas extras. E dalles igual ter un parque pechado, móvenos para outro lado. Aquí temos isto, pero a bomba non funciona. Hai un montón de deficiencias importantes que non se solucionan, pero por deixadez criminal. O sea, a palabra é precariedade. Precariedade, pero total. Os grupos de emerxencia supramunicipais son grupos de emerxencia, pero están ao antollo do alcalde de turno. Me refiero, literalmente, en algúns sitios sosteñen facendo a lectura dos contadores da auga, montando os toldos da feira, facendo a pintura do campo de fútbol do Colegio X, cando se está financiando con pasta pública un grupo de emerxencias e demais. Xa non vou entrar en temas de procesos e demais, porque xa berenjenales gordos, pero aquí dá igual o color. Me refiero, nós cando empezamos en mobilizacións nos encontramos que as 4 diputacións frontalmente, 2 e 2. Frontalmente, aí sí que se puxeron de acordo absolutamente para decir no, por aquí no. Sí, aí é fácil, e nos encontramos cunha o que falaba antes de abusón de colexio, estaba creo que era concelleiro do BNG de Pontevedra, que teóricamente se sirven o obreiro, dicindo como tampouco van a conseguir os bombeiros o que queren, como tampouco os bombeiros. Entonces, se esta xente que ten, digamos, unha ideoloxía máis pro-proletaria, máis pro-pública, máis pro-servicios, che fai ese comentario, que te esperas dos outros, que vai ser peor. Dos que querían pagar a empresa privada para forrar xestión e diñeiro. Eu só vou dicir aquí unha cosa, que ao principio dixen, non sei se ter medo, dixastes, no, medo no, me cago en diolo. Como era para ter medo logo? Cando me escoito igual me arrepento de falar tanto, pero é que xuro che ainda outro día estábamos falando do tema, tío, é algo que me enerva, porque se escapa a miña comprensión como non se pode valorar o que a poboación necesita. Me refiero, podes ganar pasta igual fundila privatizando a prevención, pero invirte en prevención. Me refiero,
Creo que, bueno, É que é normal que te nerves porque é o que falábamos antes. Vos xogades vos a vida. É frustrante. É moi frustrante. Entonces, si queres que todo o mundo se pon de acuerdo, todos os políticos, pero po malo, daquela xa paga e vámonos. Porque... E porque nos xuntamos toda a Galicia, senón non conseguíamos nada, hai 3 cousas que nos quedan. Quedanos 10 minutos e xa. Sí, eu quería que, xa que falamos de política, que Claro. dixeras unhas palabriñas. É que que biches. Tela ti aí, porque Teño- telas ti aí para ler, porque Dixéronse moitas, sí. o post é moi grande, o de Ima Rodríguez. Emma Rodríguez que era Unha do barco de Valdeorras. É do verdad? barco de Valdeorras, bueno, neste caso pertenece ao PP, o pero Partido bueno. Popular, pero bueno, polo que nos dixestes Bueno, hai unha alcaldesa tamén por aí por Carballeda que xa pasou polo PP, pasou polo PSOE, que foi a que dixo que non ardía Casallo. Exacto. Que non, que va, eso foi ardeu hai 3 anos. A que se enfrentou a señora esta de roxo. Sí, Sí, Pois vin ese acórdome vídeo. máis. Esa alcaldesa pasou xa polos 2 partidos políticos, me refiero, non vai O que cadre. Bueno, eu non teño aquí o post Pero teño- total, pero telo ti e todo. É que é enorme o post Sí, de vou, Facebook. vou citar, está en castelán, pero bueno, cito. Ima Rodríguez Dixit. Cuando hay un problema grave de la responsabilidad, es de la Xunta. Cuando es un problema del Concello, la responsabilidad es de la Xunta. Cuando arde es por culpa de la Xunta. Cuando no arde, es su responsabilidad también. En realidad no, pero bueno. Los únicos responsables son los incendiarios y algunos de las brigadas forestales, y eso no se juzga, no se tiene en cuenta. Consejos vendo que para mí no tengo. En la gente hay una doble moral. Dependiendo quién sea, es válido o no. Siempre que se aproximan elecciones, catástrofes a la vista. Pero qué casualidad que solo ardió en las comunidades del PP. ¿Casualidad? Pues no lo sé. ¿Qué pasa? ¿Que el cambio climático no afecta a Cataluña y a País Vasco? Venga ya, solucionemos el gran problema que tenemos ahora y dejemos de tirar balones fuera. Pero recordemos que hay gente que quema y no porque tenga una enfermedad. Lo hace solo para hacer daño y eso es lo triste. Porque la gente se queda sin sus casas, sin sus recuerdos, sin vida, con miedo y eso es culpa del que incendia, de nadie más. Las brigadas quieren tener trabajo, pues que se busquen otro que no sea temporal. Basta ya. Pois quitamos as brigadas, que cojones, no, me refiero. Pero aquí o que está vendendo a señora é que a culpa solo é do que incendia. Sí, nada máis. E quen incendia son as brigadas, porque o que queren é traballar sempre. Eu coloco 20 kilos de dinamita na porta dun colexio e a culpa é do que lle mete a mecha dinamita. Me refiero, eu si estou sembrando durante toda a miña xestión problemas en todos os frentes, cando se desata a mecha, o que falaba outro día Mateo da fuente de ignición, Sí. para o triángulo do lume, coño, se se desata é todo unha catástrofe, me refiero. Eu se vou rompendo carreteras, os coches non pasan. Claro. Non é problema que vai co coche, é problema que rompeu a carretera. No, sí, e tamén É nos culpabilizar a xente que quere traballar, ese é un comentario que en que cabeza cabe que alguén que está en un cargo público faga esa alusión, me refiero. Pero a mí o que me fai gracia é que ela di deixemos de tirar balóns fora e ela é a primeira que está tirando un balón fora. Está culpando os bombeiros forestais de prender o lume do monte, me Sí. refiero. Sí, é moi grave a acusación. Literalmente, me refiero. Nunca non sei que contestar, porque é tan surrealista. Nas estadísticas, bueno, que o demostrará Mateo, está claro que os que prenden son os mínimos que hai, moitas veces son accidentes ou directamente... Sí, claro, o que dixía el, que ao mellor alguén queimando os rastrojos, Sí. pues, escápase Ou estás cunha desbrozadora cun disco e nunha pedra das que lles deron Sí. a rueda e salta unha chispa e se incendia, ou vai alguén co tractor e mete sin Sí, querer, sí. ou Sí, a sí. maquinaria agrícola mete nunha matogueira e arranca o lume. Claro, aquí o resume é a falta de prevención provoca que haxa moitas máis incendios porque é imposible de controlar toda esa maleza que hoxe en día está, é imposible de controlar eso, si unha pequena tal vai ir todo aito. Pero Ese é o problema. Eso implica responsabilidade. Claro. Pode reducir o impacto desa emerxencia, me refiero. Tú se non construyes casas en el Barranco del Pollo, el Barranco del Pollo non se inunda en las casas, me refiero. Claro, sí, sí. Exacto. Si tú non metes maleza na porta das casas, as casas non arden. Tú, se pos un chaleco antibalas, a bala máncate, pero non tanto, que se non te mata. Entonces, Igual o objetivo tamén é que non chegues a ter armas, non? vamos a entrar tamén aí, queres? Hoxe non, outro día. Bueno, quedan 5 minutiños, queres cerrar aí con algunhas cuestións, non? Antes de que cerres, é simplemente dicir que é o que falamos o outro día.
esta xente está apuntando a que hai tolos. Xente que, Sí. que simplemente non podemos controlar, e como non podemos controlar, non se pode Pero facer nada. o igual que hai policías que matan, No, pero médicos enfermeiras que queren fingir vacinar a nenos, Sí. políticos que se deben ao pobo e rouban, me refiero, zumbaos vai haber en todos os gremios. Porque aquí sí que hai unha clara dirección na que se pode Sí. apuntar, que é a prevención. Sí, sin duda. Pero non queren. Claro. Entonces É hai máis que fácil responsabilizar como Pero- unha persona ao malo. Pero non queren porque son inmobilistas, me refiero. Claro. Hasta podían aproveitarse desa prevención eles mismos, que a mesma estrategia que gastan pasta na extinción. Sí, Su sí. interés poden ter o mismo rédito que teñen agora, pero en outra forma minimizando o que está pasando, me refiero. É porque non lle sale das mismas narices, Sí, me sí, refiero. Non poder caer nunha cabeza. É que a mí non me entra. Te xuro que non me entra. Non... Hai que ter unha cabeza especial para ser político tamén. Es que Sí, é verdad. tes que ser capaz de apagar moitas zonas. En plan, esto no, solo quero esto. Sí, evadirte da realidade, me refiero. Sí, Tens que sí, estar nunha pero moi- burbuja aparte e despreocuparte por completo e, non sei, dedicarte a... Non teño claro. Moi pouca empatía tamén. Ninguna. É que eu penso que o principal problema que hai é a falta de humanidade e de empatía. Me refiero, porque se tuvesen un mínimo... Según Charlie... Como era? Charlie... Kirk. Eso era un invento ahora woke. Que a empatía, que eso non. Hombre, claro. Vamos, bueno, ao final, que pasou? Así nos vai. Que o rifle que quería ter Así na foi. o rifle que quería ter na casa foi o que lle apuntou o pescozo. Ahora vanos a cancelar por este chiste a Chile. Non foi un Non era un chiste, chiste. estamos narrando un feito. El defendía as armas e pagaron un tiro no pescozo. Non hai chiste ningún. Sí, un pouco irónico. É como a se verdade. tes un león na casa e non queres que te coma. Me refiero, entralle fan, vai te comer. Así de sencillo. E agora, hilando un pouco con estos políticos da vosa frustración e tal, Vítor tiña aí unha pregunta moi boa no guión, que é a implicación a nivel psicológico dos bomberos, de todo isto, sabes? Como Sí. vos afecta a vos todo isto, este tipo de traballo, enfrentaros a todo isto, ten que ser Psicológica e física. tamén. moi dura. A ver, é frustrante, me refiero. Eu cheguei a chorar nalgún momento porque me acordo perfectamente da imaxe en que viña unha señora en Vilela e viña chorando porque estaba o fillo e o marido cas máquinas da vendimia que usan para sulfatar, metendo a auga arriba para enfriar outra vez a xente cos tractores. E a señora viña chorando que lle arderan todas as viñas, que era do que vivía, que teña o rapaz e o marido arriba. E decía, veñen agora os bombeiros, e para que pagamos os bombeiros, eu non me quedo outra que abrazar e chorar con ela, me refiero... Sí. E despois estás nunha Claro, zona... antes o desconocimiento, ela dicía Pero os que bombeiros normal non a veñen. sensación, é normal a sensación, Sí, sí. me refiero, para que chegades a hora que me ardeu a casa, por Claro, exemplo. claro. E outra, estar escoitando pola emisora, cando tú estás nunha zona non podes irte de aí, e escoitar pola emisora que de repente hai que evacuar un pueblo porque hai 4 personas atrapadas no lume. E tú non te podes mover de aí. Sí, e sí, dices, sí. hostia, por que non podo estar ali? Me refiero, non te das, e dices, hostia, é jodido, me refiero. Por sorte son as menos veces que pasa, pero... Pero cando pasa... Pero cando pasa quedas tocado, me refiero... Sí, ten que joder moito que sea por pura burocracia. Eso é o que máis ten que... Por falta de xente, de porque se vai potencia. de madre... sí, Pero eso é porque tes pasión polo teu traballo. Se fueras político e non tivieras pasión, non se pasaría nada. Estaría eu penso que é empatía, me refiero. Sí, empatía. Eu volvo á base de empatía, porque tú, se estás con unha persona dentro do coche, falas con esa persona que está atrapada, sabes o que siente esa persona. Sí. Se tú ves con unha persona nun coche, de lonxe, e che dá igual chegar en 20 que en 30 minutos, estás deshumanizando o traballo, eres un número aí que cobra Sí. un diñeiro e a persona é unha persona que paga un diñeiro e fai un voto. E iso é o que ven eles. Pero tú cando ves o marido da muller enganchada no coche, a muller fora chorando, a ver se saca o seu marido, eso é o que realmente é o teu traballo. É o que eles non son capaces de ver. Pois máis claro, agua. A desconexión total da clase política que, Pero- que non ven o día a día das persoas, que vos sí que vedes. Isto é o que nos leva a todo isto. É unha deixadez total, é unha falta de cercanía no pobo. Non é máis que eso. É o que digo, están nunha burbuja e o resto lles importa un carallo máis co seu propio rédito. Para mí, beneficio del suyo. Beneficio político. E... Por que temos que citar aquí a Rajoy? No. Quen dixo nada de Rajoy? Pois nada, chicos, xa estamos chegando ao final. Creo que como conclusión Parece que viñen a desafogarme, máis que a falar. Sínteste mellor?
Faltame outra hora, Pero ahora vamos tomar unhas cañas. Hostia, pasóseme volando, xurocho, Sí, suele pasar, suele pasar. Pero É que por eso temos como é, os crono. minuteros aquí, porque é que se non, de repente... Vámonos de mal. Pues non sei se cumplín co que contabades de responder e demais, ou se me fun de madre, pero... perfectamente. O que importa é conocer máis do... Aquí o bonito é do que voso non gremio. cumplades. Bo. Porque se dicides o que espero xa... Nah, pero o resumo claro é que os servizos de emerxencia en Galicia teñen moito que mellorar. Os bombeiros forestais están fastidiadamente puteados, moita temporalidade, moita precariedade, e ainda por riba non poden falar porque depois te pasan para baixo nas listas e demais. E eu agora estou dicindo isto porque estou na administración, que estaba na empresa privada igual dicía isto e tiña problemas. Claro. Me refiero, posiblemente me digan que falaches aí. Digo, pois eu son o primeiro que dixi, se non o faz, non vou falar. Me refiero, eu se non vou camiando en pelotas pola calle, non me vai dicir, coño, a que vai en pelotas? Se vou en pelotas, van dicir, oño, vai en pelotas. Mas que se non se din as cousas non se poden mellorar. É que Tan sencillo como e a isto. xente non o sabe. Me refiero, isto terá chegará a X personas e demais, e ainda máis tiña que chegar. Pero bueno, tamén entramos aí na CRTVG e nas bueno, Tranquilo, podes falar mal deles porque xa falamos nós. vale. Hostia, é que vou cerrar con un exemplo. Houve unha evacuación que confinaron un campamento en Manzaneda, que se podía haber evacuado pola mañá, evacuado, e non se fixo por decisión de sabe Dios quen. Cando se complicou a cousa, despois, para cando se iban a evacuar, sacaron a unhos compañeiros que estaban extinguindo un lume caume para metelos diante da cámara co camión de bombeiros ao lado do puto autobús. Tremebundo. E do fondo do tren que había ali de coches iba a CRTVG. Me refiero, como sacas, como fixo tamén a ministra cando sacou un camión da UME para sacarse a foto, como fixo tamén o Mañueco con Feijó para sacar un bulldozer para sacarse unha puta foto. Ese é o nivel que hai, me refiero. Sacas a xente que está traballando no puto lume para sacar unha puta foto. Sí. Me refiero, perdón polas palabrotas. Non te preocupes. Dixéronme que non debería, pero que podía... Despois poñemos un pois. pitido por un sitio. O resumen é manter as apariencias mentras todo está aí na mierda solo para quedar ben E nos. lles importamos un caracho. Que suene la música. Lles importamos un caracho. Pois, Moitas gracias. Gracias, Juan. Desde o noso punto de vista, chapó, aquí está a nosa emisora en Quack FM para mandar este mensaje polas ondas É para o que necesitedes. e para que nos estedes. Como se ainda che falta unha hora, pois intentaremos traerche outro día para que, Bueno. para que te quedes a gusto de todo. Moitas gracias pola invitación, fixe máis de ilusión e acabo de pasalo como un enano. Genial, Juan. Pois nada, Víctor, gracias a ti tamén. Vémonos para a seguinte. Sí. Un saludo, estrelados. Chao, chao.